É xa unha das citas máis importantes do Barbanza no eido cultural. A entrega dos premios Barbantia celebrada esta pasada fin de semana na Casa de Cultura de Boiro reuniu a numeroso público, entre os que se atopaban, ademais de representantes do tecido cultural da comarca, varios alcaldes, como é o caso do de Rianxo, Boiro e Noia. Tamén estiveron presentes a presidenta do Consello da Cultura Galega, Rosario Álvarez, ou o director xeral de Política Lingüística, Valentín García. Na edición deste ano resultaron premiados o pintor ribeirense Xoán Fernández, a poeta noiesa Ana Romaní e a Sala de Concertos A Pausada da Galiza Imaxinaria, de Boiro. Todos eles agradeceron o galardón, referíndose á importancia o traballo da Asociación Barbantia en favor da cultura, non só da comarca, senón a nivel xeral. Estou moi agradecido e moi honrado por este premio que me concedeu a Asociación Cultural Barbantia, unha asociación cultural que eu admiro profundamente polos traballos que está facendo e por esa labor tan maravillosa que fai. A cultura é un dereito, é expresión comunal e colectiva e toma o seu sentido pleno nos proxectos de base, de proximidade, do local, como acontece co traballo de Barbantia, que ao longo destes anos veu desenvolvendo esa intensa actividade de dinamización cultural articulándose en toda unha comarca co desafío que iso implica. É un labor imprescindible, manter esa acción no próximo, propiciar programacións como que acabamos de ver, accións, experiencias culturais con ese carácter participativo de implicación. Unha emoción, non? Sempre espera, non sei, non traballas para este tipo de recoñecementos, non? Pero cando recibes, daste conta que é un espaldarazo a todo o traballo que realizas. E os premios son importantes para dar visibilidade a todo o traballo e máis para apoiar a toda a xente que se dedica a isto. O acto serviu tamén de sentida lembranza para a edilsonense Ángela Franco, falecida este ano, e con a anterioridade á entrega de premios tivo lugar tamén a presentación do Anuario de Estudos do Barbanza, que chega este ano á súa 15ª edición.